bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas da categoría de cata pre-benxamín mixto. Moi bons días, chicas. Bos días. Bos días. Bos días. Bueno, chicas, o primeiro, darvos a noraboa por conseguir estas super medallas e por facer tan ben as catas. Fixéchedelo super ben. Como vos chamades? Yo, Mara. Luz Manzano Pita. Bueno, chicas, contadme un pouquiño. Que foi o que máis vos gustou de vir hoxe a competir? Las catas. As catas? Las catas. Las catas. Bueno, pero hoxe fixo un pouquiño de calor, verdad? Agora gustaríanos ir á piscina un pouco tamén. Sí. Sí, temos que dicir que poñan unha piscina aquí no campeonato. Una piscina. Bueno, chicas, pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A quen lle dedicamos a medalla? A mamá, papá? A mamá. A mamá. E por aquí? A papá. A papá. Genial, pois dende aquí para mamá e para papá. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Chao, chao. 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 Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de cata infantil masculino avanzado. Moi bons días, chicos. Moi bons días. Bos días. Bueno, primeiro darvos a noraboa por conseguir estas super medallas. Estades contentos? Sí, moi contento. Pero... Sí, estoy moi contento. Bueno, contádenos, como vos chamades e cal é o voso club? Eu chamome Aaron González Vázquez e veño do Karate do Carballo. Eu chamame Jesús Gabriel Torres Imal e soy do dojo Gym Sport. Genial, chicos, contádenos, cal credes que foi a cata que mellor vos saliu hoxe? Basaidai ou Heian Yondan. Empi ou Sean Yodan. Genial, catas super diferentes. E bueno, que credes que foi o que máis vos gustou de vir hoxe a competir a Cedeira? Pasalo ben e ganar a medalla. O mesmo. Genial, pois xa por último, a que lle queredes dedicar esta medalla? Aos meus entrenadores. Que? A quen lle dedicas a medalla? A todos meus amigos e familia. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e ata a próxima. Ata a próxima. Hasta a próxima.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con María José Pernas Díaz, concelleira de Deportes de Cedeira. Moi boas tardes, María. Hola, boa tarde. Bueno, primeiramente, dende a nosa federación, gustaríamos agradecerche a túa presenza nesta gran final da Liga Galega de Karate. Estou encantada de estar aquí, encantada. Para min foi unha sorpresa este deporte e encantada. Dende a 9 da mañá está a xente aquí cheo, abarrote, unha maravilla. Bueno, prazer enoso, como un ano máis, realizar aquí a nosa final en Cedeira é todo un prazer, dende logo. Bueno, gustaríanos preguntarche un pouquiño, que a realización deste campeonato, un ano máis aquí en Cedeira, ti crees que ao longo destos anos aportou algún beneficio para o Concello a realización dos nosos campeonatos? Mira, aporta beneficio para os nenos, porque os nenos ter o seu campeonato aquí estimúlaos. De feito, eu creo que nos se duplicou a escola de karate. Dende que se fan aquí estas cousas, os nenos se animan máis e tal, e a maiores aporta un beneficio para o pobo. Hoxe, por exemplo, estuveron todos os restaurantes cheos cos pais, nais, avós de todos os nenos que están aquí hoxe. Entón, bueno, é un beneficio para todos. Dende logo, para nós, bueno, pois igualmente positivo para poder coñecer un pouquiño tamén todo o entorno, non? Que é maravilloso, sempre nos sentimos super ben acollidos, a verdad. Bueno, como xa todos sabemos, Cedeira é un concello moi activo deportivamente, e que, bueno, ademais do karate, como se manifesta hoxe, non? De feito, tendes o voso propio club de karate, o Karate Cedeira. Ademais do karate, como concelleira de deportes, que outras disciplinas destacarías do concello? Mira, o Concello de Cedeira é un concello que respira deporte. Temos moita suerte de que a maioría da xuventude e os nenos están involucrados no deporte. E moitísimos pais hoxe en día. Mira, temos un club de remo que está competindo a nivel estatal. Temos un club de triatlón igual, temos un club de básquet que se fixo fai pouquiño e que ten un montón de nenos. Temos o de karate que está triunfando. Moitas máis que me esquecerei ahora mismo, pero que, bueno, que están funcionando todas moi ben. E os nenos, están disfrutando moitísimo do deporte. Además das escolas deportivas municipais que están dando constantemente deportes tamén como o badminton, o pádel, e que incluso vamos a facer este ano deporte na rúa, porque os nenos están tan involucrados que agora no verán vamos a facer o día 20 deporte na rúa para que poidan disfrutar todos de todos os deportes, probalos todos e que cada un elixa o que máis lle gusta. Dende logo é unha iniciativa maravillosa. E, bueno, supoño que como concelleira de deportes será todo un orgullo ter tanto éxito, non? Nunha vida activa e saudable da túa poboación. Sí, desde logo que é un orgullo. E, bueno, o do karate para min é algo que me sorprendeu moito, non era algo que eu coñecera a fondo, e a disciplina que ten o karate e o trato que ten é maravilloso. Dende logo é un deporte cunha base de valores moi grande, moi arraigada a todos os competidores, a todos os que formamos parte deste deporte, non? Tanto familias, é algo que se estende a todos os planos, sen duda. Bueno, María, pois xa para finalizar, dende a nosa federación, gustaríamos agradecerche o teu espectacular traballo como concelleira de deportes, que, bueno, vese dende logo o esforzo que hai na poboación de Cedeira, que, bueno, está triunfando. Moitas grazas. Desde o Concello, dende logo, intentámolo e poñemos todo o esforzo para que siga funcionando polo ben dos nenos. Pois moitísimas grazas pola túa entrevista e esperamos volver a vernos no próximo ano. Gracias a vos. Espero que volvades en algún momento. Moitas gracias.
boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con dos nosos gañadores do Grand Winner. Moi boas tardes, chicos. Hola, eu sou Ian Pulido, cata infantil mixto K23. Hola, yo soy Joan y soy de SRK30 y yo he quedado campeón de la Liga Gallega. Genial, chicos. Bueno, primeiro darvos a super noraboa aos dous por facer tan ben as catas e conseguir estas super medallas e estes premios tan chulos que vos levades. Supoño que estaredes contentos. Sí, claro. Pues sí, estoy muy contento por esto, porque no todo el mundo puede ganar esto, el trofeo de la Liga Gallega, ni una medalla. Y bueno, al final vale la pena. Por suposto, e ten moitísimo mérito. Así que, chicos, contádeme un pouquiño. Que é a vosa parte favorita de vir a competir? Que é o que máis vos gusta? Hacer catas. Pues a mí lo que más me gusta es que estuve con Ian porque nosotros somos muy amigos desde que éramos pequeños y bueno, al final estar con un amigo también está bien. Por suposto, aquí pasámoslo todos super ben facendo as catas, cos nosos amigos. E contádeme, cal é a vosa cata favorita? Pinan Xodan. Pinan Nidan. Genial. E vos poñedes vos nerviosos antes de competir? Antes sí, cuando mi primer campeonato gallego sí, pero ya me estoy acostumbrando y ya no. Pues mira, a veces antes de estar compitiendo, o sea, en el mismo día, antes de ir a competir, me pongo un poco nervioso, pero de nada. Claro, solo un pouquiño, ás veces un pouquiño, pero bueno, vos xa sodes todos uns expertos, ou non? Bueno, no soy tan experto, pero soy bastante bueno. Sí, bueno, ya vengo de la Liga Gallega pasada y ya sé cómo va esto. Y bueno. Por suposto, claro que sí. Pois, chicos, xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla, este super premio de Grand Winner? A mi entrenadora María, a mis padres y a mi familia. A nuestra entrenadora María porque no pudo venir hoy, a mis padres, y sobre todo a mi hermana, también a mis abuelos y a todos y a mi escuela por confiar en mí. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola vosa entrevista e vémonos no próximo campeonato. Sí, nos vemos. Sí, chao, nos vemos en el próximo campeonato. Chao, moitas gracias.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa super medallista de ouro e gran winner da categoría de kata Benxamín femenino avanzado. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darche a super noraboa por conseguir estes premios. Gracias. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Valeria Xijan. Bueno, Valeria, supoño que estarás super contenta con esta medalla. Sí. Contanos, que foi o que máis te gustou de viros aquí a competir? Estar con competir. Estar cos amigos. Sí. Genial, cantas cousas. A verdade é que aquí pasámoslo todos super ben, verdad? Sí. Genial. Bueno, cal crees que foi a cata que mellor te saliu? Todas. Todas super ben. Hombre, por suposto, para conseguir esta medalla tiveron que salir todas. Genial, genial. E cal é a túa cata favorita de todas? Pinanjonda. Genial. Bueno, Valeria, para terminar, ¿a quién le quieres dedicar esta super medalla, este premio Grand Winner? A mis padres, a mis entrenadores, Lara, Dani y Cristian, y a todos mis amigos. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola túa entrevista e vémonos no próximo campeonato. Chao. Gracias.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata infantil femenino avanzado e de kumite infantil femenino avanzado menos de 36 kilos. Moi boas tardes, chicas. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa por conseguir estas super medallas, tanto en kata como en kumite. Moitas grazas. Moitísimas grazas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Soy Ariadna Álvarez Guadarrama do Club Gin Sport. Lara Álvarez Ocampo do Club Gin Sport. Bueno, chicas, contádenos, que foi o que máis vos gustou de viros a competir? Que lo hice un pouco mellor que a última vez e que estar con mis amigos e amigas e xa está. E divertirse e estar con meus amigos e a miña familia. E tamén que estrené Cancusó. Genial. E bueno, como credes que vos saíron as catas hoxe? Co calor é un pouquiño peor, pero solo un poquinho. Claro, que este calor cansámonos moito máis e sudamos un montón, verdad? Sí, E a ti que tal che saíron as catas hoxe? bastante ben. Genial. E nos combates, como vos encontrachedes? Credes que foron moi complicados? Un pouquiño complicados, pero lo máis guai es que xa he mellorado un pouquiño máis e di un paso máis adiante. Todos fáciles, pero algo difíciles, menos ao final para ganar oro ou prata, que foi un pouquiño máis difícil. Genial, chicas. Pois xa por último, a que lle queres dedicar a medalla? Se la dedico a mi familia, a mi esposa, a mi hermana, a mi familia, a mi club, a mi padre, a mi madre, a mis patrocinadores y creo que xa está. Primeiro quero dedicar a alguén que non pudo estar aquí, que é o meu entrenador Diego, que está de viaxe e non pudo estar aquí. Despois a miña nai, que está de baixa porque está un pouco enferma e tuvo que vir. Ao meu pai, a miña irmá, ao meu irmão, a miña familia, a un amigo do meu cole que é un chico que sempre estuvo apoiándome en todos os momentos, e a dúas chicas que se chaman Angie e Xoana e Ari, que tamén estuveron conmigo. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Ata a próxima. Ata a próxima.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité infantil masculino menos de 30 kilos avanzado. Moi boas tardes, chicos. Buenas tardes. Moi boas tardes. Muy buenas tardes. Bueno, primeiro, darvos a noraboa por conseguir estas super medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Me llamo Roque y vengo del club Karate LN. Me llamo Lucas y vengo del Club Karate Shinzo. Me llamo Alejandro y vengo del Escuela Santiago. Bueno, chicos, contádenos, que foi o que máis vos gustou de viros a competir? Que pudimos hacer, yo que pude hacer varias cosas que muy pocas veces pude y pues yo diría que nada más. E que cousas? Contanos. Ipones, wasaris y un montón de yucos. Genial, e por aquí, que foi o que máis che gustou deste campeonato? Que aunque hice muchas cosas y aunque no entraron, pues me gustó intentarlo. Contanos, que foi o que máis che gustou de vir a este campeonato? Gustoume estar con meus compañeiros e pasármelo ben. Genial. E bueno, como vos atopachedes nos combates de hoxe? Credes que foron combates complicados? Fueron complicados, pero lo que más me resulté es acalorado. Sí, fueron bastante complicados, la verdad. Como Roque, foron moi complicados, pero tamén fixo moito calor. Sen duda, hoxe fixo un día de moitísimo calor. Así cansámonos moito máis, verdad? Sudamos un montón. Sí. Bueno, chicos, pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A todas las personas que vinieron esta jornada a verme, a todas, cualquiera, y pues a nadie más. Al club, a mi familia, a mis senseis y a mis amigos. A mi irmá, porque hoxe puxose moi triste porque non ganou medalla. Genial, pois dende aquí, para todos eles, moitísimas grazas pola vosa entrevista e vémonos no próximo campeonato. Vale. Hasta la próxima. Chao. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité infantil femenino menos de 36 kilos en iniciación. Moi boas tardes, chicas. Moi boas tardes. Muy buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa por conseguir estas super medallas. Gracias. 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 Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu chamome Lucía e veño do Dajancai. Eu chamo Melena e veño do Xijam. Eu chamo Mantía e veño do Xijam. Bueno, chicas, contádenos un pouquiño como vos atopaches nos combates de hoxe. Credes que foron moi complicados ou foron fáciles de pasar as rondas? A ver, na primeira estuvo entre medias en comité. Na miña, na final, que me puse un pouco nerviosa.
As primeiras foron fáciles, pero ao final máis difícil. Claro, por suposto, cada ronda é diferente e un pouquiño de todo, verdad? Sí. Estabades nerviosas antes de competir? Non moito. Un pouco. Moi nerviosas. Un pouquiño, verdad? E bueno, que foi o que máis vos gustou deste campeonato? A ver, estar co clube, dar medallista, facer cousas que nunca fixera e de divertirme. Estar con meus amigos, competir e subir ao podio. Competir, gañar a medalla e estar aquí con todos os meus amigos e os do meu club. Genial, chicas. Pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A ver, a miña familia, o meu clube, a miña irmá, as miñas amigas e amigos. Aos meus amigos, a miña familia e ao meu avó que xa non está aquí. Eu quero dedicar esta medalla aos meus amigos, os do meu club e a miña nai e o meu pai. Genial, chicas. Pois dende aquí, para todos eles, para ese avó que sempre os recordamos aos nosos avós, moitísimas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Ata a próxima. Ata a próxima. Ata a próxima. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité infantil femenino máis de 42 kilos avanzado. Moi boas tardes, chicas. Moi boas. Boas. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboas 4 por conseguir estas super medallas. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? O meu nome é Zulema e viño da Escola Superior de Karate Narón. Eu chamo Maroa e son de Xiján. Eu chamo Melía e veño do Karate LN. Eu chamo-me Lola e veño do Karate Club Maceda. Bueno, chicas, contádenos, que foi o que máis vos gustou de viros aquí a competir? Todo. Pasar tempo cos meus amigos. Competir coas miñas compañeiras e pasámelo ben. Pasarlo ben e competir. Por suposto, o sea, aquí pasámoslo todo super ben, a pesar deste super día de calor que fixo hoxe, verdad? Sí. Sí. Bueno, chicas, e como vos atopachedes nos combates? Credes que foron moi complicados ou que foron fáciles de ir pasando as rondas? O primeiro ben, pero o segundo aí foi moi complicado. Foron complicados. Mais ou menos. Para min, o primeiro ben, aunque quedamos as 2-0-0, entón estaba a cousa un pouco difícil. Genial. E xa por último, a que lle queres dedicar esta medalla? Eu se a quero dedicar á miña mellor amiga Nicole. O meu entrenador. A miña mellor amiga Matilde e ao meu padriño. As miñas mellores amigas e o meu primo Manuel. Genial, pois dende aquí para todos eles.
Moitísimas grazas pola vosa entrevista e ata a próxima. Gracias. Chao. Ata a próxima. Ata a próxima.
Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Pablo Diego Moreda Gil, alcalde de Cedeira. Moi boas tardes, Pablo. Hola, que tal? Moi boa tarde. Bueno, primeiro, dende a nosa federación, gustaríanos agradecerche a túa presenza nesta gran final da Liga Galega de Karate. Bueno, para min é un placer que poder estar aquí con vos, a verdade que cada vez que veño a visitarvos, cada vez que tedes aquí unha prova do Campeonato Galego, pois a verdade que me dou conta de que realmente se moven da Federación de Karate e do ben que estades a facer o vosso traballo. O prazer é noso, a verdade é que sempre que vimos a Cedeira tamén nos sentimos super ben acollidos e, bueno, esperemos que esta tradición se manteña ano tras ano como ata agora. Sí, bueno, para nós o deporte primordial no Concello, deporte e cultura son uns sinais de identidade que temos no grupo de goberno dende fai moitos anos. Seguiremos apostando por o deporte, por todo o que significa o deporte, por todo o que aporta o deporte á sociedade, sobre todo á nosa mocidade. Totalmente, Pablo. Bueno, aproveitando hoxe a túa presenza no noso campeonato, gustaríamos saber que opinas sobre como se está levando a cabo durante as xornadas de mañá e de tarde. Bueno, pois a verdade é que me sorprende moito, como dixen antes, por o ben organizado que está todo, non? Quer dicir, é unha disciplina, o karate, moi ben enfocada nun senso de determinado do deporte, pero sobre todo a organización, non? Comparado con outros deportes, bueno, tamén fixen práctica deportiva, bueno, sobre todo en baloncesto, non en atletismo, pero bueno, sobre todo no baloncesto moitísimos anos. Pero bueno, aquí é totalmente diferente, sabes? É dicir, é un respeto tremendo entre os adversarios, que ao final son compañeiros, un respeto aos árbitros, un respeto dentro do público e todo, e sobre todo unha gran participación. É dicir, estamos a falar de que casi 600 participantes aquí en Cedeira, significa ter a 2.000, 3.000 persoas entre o público durante toda a mañá e a tarde, con esta calor que tivemos hoxe, e que todo se desenvolvese da mellor forma posible. Para nós é fantástico. Totalmente, a verdade é que temos moitísima participación, hoxe Cedeira, bueno, está totalmente inundado de karatecas, non? Supoño que, bueno, para ti como alcalde será todo un orgullo ter tanto éxito en unha vida activa a nivel deportivo para todos os teus cidadáns. Sí, bueno, a ver, foi un poquinho, sempre creín no deporte, sempre a miña trayectoria personal, profesional, foi a través do deporte. Outros compañeiros que temos no grupo de goberno tamén desenvolveron durante moitísimos anos a práctica deportiva. Cedeira xa tiña unha tradición longuísima e bueno, estamos a falar dun resultados tremendos. Temos un clube de karate fantástico, un clube de fútbol que está agora mesmo movendo a máis de 150 rapaces, un clube de atletismo e natación que xa ten campións internacionais, campións europeos movéndose na elite de España, un clube de remo con dúas remeiras, que están en universidades americanas, que agora mesmo estuveron competindo pola mañá en Ourense, no Campeonato Galego, donde veo precisamente unha das remeiras que está na Universidade de Miami. Seguimos apostando moito polo deporte, vamos a facer ahora a ampliación da piscina municipal con un investimento sobre 600.000 euros, e estamos a punto de empezar as obras dun centro de adestramento especializado deportivo, que eso vai ser, bueno, para nós é como ter un CAR en pequeniño, non? Creo que para Cedeira é fantástico, e creo que dentro do Concello se poden facer moitísimas cousas, pero, bueno, creemos que as políticas de cultura, turismo e, sobre todo, deporte deben sempre seguir continuar. Bueno, a verdade é que, sen dúbida, tedes resultados totalmente admirables a nivel deportivo, bueno, que durante todos estes anos o traballo que tiveches que facer dende o Concello foi tremendo. Bueno, anos durante os cales ti estiveches sempre presente, porque hoxe, aínda por riba, é un día moi especial, porque, se non me equivoco, estás aniversario, non? 11 anos de alcaldía aquí en Cedeira. Sí, a verdade é que para mí o día de San Antonio é un día fantástico, aparte que hai unha festa, unha romería popular aquí en Cedeira que se está a desenvolver a levar a cabo agora. Son 11 anos xa casi unha cuarta parte da miña vida. E, bueno, é algo fantástico, dicir, houve un antes e un despois a nivel persoal, porque así como crecín como persoa, tamén crecín en moitos niveis, non? E o que dicía que o tema do deporte, Cedeira xa tiña unha tradición deportiva, e o que necesitamos era darlle un pouco máis de continuidade, que foi o que fixemos, intentar mellorar todas as instalacións. Esta instalación, precisamente, tamén, en o chan se cambiou fai pouco, se puxo un chan novo, co cal nos permite que poidan vir o tipo de deportes. O ano pasado estiveron aquí campeonatos galegos de
de voleibol, que é unha disciplina que nunca se había feito aquí, que agora xa temos un pequeno equipo en que só se xa de adestramento, e nos dicían, jole, tedes unha pista fantástica para o tema do voleibol, é dicir, unha pista que intentamos compaxinar para outros deportes. E así nos gusta traballar, traballamos moito coa participación cidadán, incluso temos orzamentos participativos dende fai 6 anos con chavais, con nenos e nenas, tanto do cole como do instituto, donde plasman ideas, donde traballan sobre esas ideas, donde ao final son informadas polos técnicos municipais. Nosotros non participamos en nada, salvo en aprobar no último pleno esas propostas que entre eles chegan a diálogos que lles axudan realmente tamén a comprender como funciona un concello, e tamén lles axudamos a que nos digan cales son aquelas carencias que eles venden dentro dos seus ollos, que moitas veces son máis grandes que os nosos, non? Por suposto, e bueno, como podemos observar, non? Con toda a vosa trayectoria aquí en Cedeira, por todo o que ti nos contas, tes unha gran implicación con estas terras, non? Con este concello, con esta cidadanía, e bueno, que mellor que ti para recomendarnos a nós que vimos aquí a Cedeira de visita, a todos os karatecas, as súas familias, que lugares, que sitios lle recomendarías acudir, xa que estamos aquí durante a nosa estancia? Bueno, primeiro que estamos nun territorio que somos xeoparque, donde solo hai 2 xeoparques en Galicia, donde somos xeoparque con varios concellos, 18 xeoparques que están dedicados e verificados pola UNESCO. Creo que estamos nun terreno especial dun grande interese xeolóxico, pero que ao final ten un interese de todo tipo, non? Que podo... Mira, eu creo que en cada concello, dos que pertencemos ao xeoparque, porque eu sempre vou a falar en plan comarcal, non? Quero sempre tirar para diante da comarca, ainda que sabemos que Cedeira é un pueblo super turístico, non? Creo que hai moitísimas cousas que poder ver, tanto en Moecha, San Sadurniño, en Ortigueira, en Cariño, en Cerdido, en Valduviño e aquí en Cedeira. En Cedeira, agora mesmo visitar a Vixía Garita de Herbeira, que son os cantís máis altos da Europa continental, ir a Santander Teixido, ver o complexo o xacemento arqueolóxico que temos na Punta Serridal, onde hai unha cetaria restaurada dende fai 3-4 anos, donde temos un monumento con forno do século III antes de Cristo. Quer dizer, hai moitísimas cousas que poder ver, só hai que dar un paseo. Hasta houve unha obra moi importante na praia, que se fixo, que tamén se pode disfrutar da nosa praia. E sobre todo, o que lle gustan os deportes de aventura, de naturaleza, porque tamén nos gusta compaxinar o deporte coa naturaleza. Pois agora temos unhas 50 vías de escalada na Serra da Capelada, temos un parque de aventuras para os máis pequenos, para andar entre os árboles e todo eso, sempre con guía, e así como temos a primeira vía ferrata que houve en Galiza, que ao final solo pensar que a vía ferrata move entre 2.500 e 3.000 personas no verán. Entón, eso tamén creo que temos que poñer en valor, compaxinar un poquinho todo o que é o deporte que practicamos nós, pero tamén axudar a que a xente poida vir a disfrutar da naturaleza e, poder facer non só o senderismo, sino tamén deporte. Pero, bueno, creo que visitar o xeoparque a nivel comarcal hai días para todo. Totalmente, bueno, temos aquí múltiples opcións que, bueno, isto non nos dá tempo a facelo en unha semana inteira, así que, bueno, seguro que todos os nosos competidores, as súas familias, voltaremos aquí a Cedeira para disfrutar de todas as actividades que ofrece, de todos os servicios que podemos disfrutar aquí en Cedeira. Sí, e sobre todo creo que, bueno, vendo o día que fixo hoxe, vendo a entrevista que me estás a facer, creo que temos que poñer aire acondicionado, empezar a pensar que en Galicia hai que poñer aire acondicionado, non só abrir as portas, porque, bueno, hoxe foi increíble o traballo que se está a levar a cabo aquí, con 30 grados que está a facer fora no exterior. Aquí a temperatura ambiente ten que ser moi elevada, e, bueno, como a xente aguanta, como a xente se participa, pero, bueno, hai que pensar en poñerlle remedio a todo isto, porque, bueno, os que practicamos deportes, que practican deportes, saben perfectamente o que significa esta calor con esta humidade, non? Pero, bueno, moitísimas grazas a Federación Galega por confiar en nós, por participar, o Clube de Karate de Cedeira, que está a facer un traballo fantástico, do que nos sentimos moi orgullosos, cunha aplicación tremenda no que é a saúde do deporte na vila para as crianzas que hoxe en día queran practicar este bellísimo deporte. E, bueno, que sigades así, que sigades aumentando licentes, que sigades traballando nesta liña tan boa, nesta dinámica tan positiva, e desexamos moitísima sorte nun futuro. Así que moitísimas grazas por contar con Cedeira, por contar con Ortegal, por contar con esta escriña de Galicia tan fermosa. Moitísimas grazas a ti, Pablo, prazer enoso, e, bueno, dende a nosa federación gustaríanos tamén agradecerche o teu espectacular traballo
realizado aquí en Cedeira como alcalde. Grazas, moitísimas grazas. Moitísimas grazas pola túa entrevista e, bueno, esperemos volver a vernos no próximo ano. Volver a vernos é eso, pero que sexamos capaces de controlar un pouco máis a calor, vale? Que hoxe foi, digo, que está sendo tremendo. Eu estuve pola mañá pois nunha procesión que houve na festa que temos aquí de tradición popular que se chama San Antonio do Corbeiro, que é unha, bueno, para min claro, o sea, aparte que por xente de Cedeira é algo fantástico, algo que se leva no corazón, pois para mí tamén é moi emotivo precisamente por eso, polos 11 anos que levo no Concello que coincidiu co mesmo día, non? E, bueno, recordo, foi a unha da tarde estuve na Eucaristía, unha calor cando salimos do coche, unha calor na procesión, bueno, que está a xente ali a 33, 34 grados agora mesmo, disfrutando na festa, e espero que esteñan con moita crema solar, porque de verdade que o de hoxe en toda Galicia está sendo unhas temperaturas tremendas, pero, bueno, nada, a seguir disfrutando así e disfrutar da vida, que é o máis importante. Totalmente, así que nada, esperemos volver a vernos no próximo ano aquí en Cedeira de novo, pero sen temperaturas tan extremas e tan elevadas. Moitísimas grazas, Pablo. Moitísimas grazas a vos, de verdade, de corazón.
Señoras y señores, la Federación Gallega de Karate tiene el placer de presentarles